Bos días, señores, señoras deputados, bos días, señor conselleiro. Dende esta tribuna tamén quero aproveitar o momento para saudar aos investigadores e investigadoras que en este momento nos acompañan para escoitar o debate dunha lei que tanto lles afecta, en concreto aos investigadores do denominado programa Parga Pondal. Efectivamente, señor conselleiro, estamos nun momento decisivo para a economía de Galiza, estamos nun momento decisivo para tirar por un modelo productivo alternativo baseado no coñecemento. Pero a cuestión é innovar ou errar. E nós consideramos que este texto de lei simplemente erra, que non era o texto necesario neste momento, que era un texto que efectivamente non dá a oportunidade a consolidar os organismos públicos de investigación e que tampouco convirte as empresas privadas, as empresas galegas, en ferramentas sólidas para constituir un sistema galego de I+D e innovación. Nós cremos que este texto, señor conselleiro, simplemente suscita unha cuestión. ¿Para qué esta lei? Que mellora esta lei o texto de 1993, señor conselleiro? Que aporta esta lei de novidoso? A nosa resposta é nada. Nun momento onde, efectivamente, os sectores industriais estratégicos para o país viven unha necesidade importante de cambio. Nun momento onde, a saída á crise, nos entendemos que debe residir no coñecemento e no valor engadido que teñen os nosos sectores productivos e as nosas posibilidades como nación. O Goberno galego presenta unha lei que non aporta nada no ámbito da investigación, que non aporta nada no ámbito da innovación. Señor conselleiro, esta lei como moito pode aspirar a ser un texto esquecido nun caixón, porque non ten medidas concretas. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego entende que este Parlamento debe devolver o texto ao Goberno para que nos presente unha verdadeira lei de investigación e de innovación. Nos fundamentamos a nosa emenda de devolución en 16 puntos que vou intentar explicar. Primeiro, xa o dixen, é unha lei con baleira de contido real. É unha lei que só opera como un texto para cambiar de nome os órganos consultivos. Xa estamos fartos de ver Consello de Industria, todo tipo de organismos para consultar. E neste momento necesitamos organismos executores de políticas científicas e tecnolóxicas á altura das necesidades do país. Segundo, o texto presenta unha absoluta falta de rigurosidade. Nos termos básicos en materia de ciencia, innovación, investigación e tecnoloxía. Exemplo desta falta de rigor é a ausencia que existe de tales definicións no propio articulado da lei. Dame incluso, señor conselleiro, un pouco de pudor dende esta tribuna decir que as propias definicións que se manexan na exposición de motivos son incorrectas ou son as definicións que non están refrendadas pola comunidade internacional en materia de ciencia, tecnoloxía, investigación e innovación. Señor conselleiro, toda falta de rigor que ten esta lei agroma na propia exposición de motivos cando vostedes confunden términos como investigación básica, como investigación aplicada, termos que en calquera manual de recoñecido prestixio aparecen definidos e que son termos, ademais, que se utilizan por organizacións como a Organización para a Cooperación e Desenvolvemento Económico, que son o patrón utilizado para medir a investigación e o desenvolvemento experimental. Son os termos que habitualmente se empregan en calquera texto legislativo. Non entendemos este erro conceptual. Terceiro, o proxecto de lei presenta unha desconsideración e infravaloración total pola investigación básica. É un dos erros fundamentais desta lei. Sorprende que no propio artigo 2 non exista ningunha referencia concreta ao sistema universitario galego, sistema fundamental para a investigación en Galiza. Asemade, como é posible que tramitemos esta lei de investigación e innovación ao mesmo tempo que unha lei do sistema universitario galego e non exista ningún tipo de relación entre elas? Falta de perspectiva e falta de estrategia política para desenvolver a investigación básica, que é o sustento da innovación, por moito que vostedes o neguen. Cuarto, no proxecto de lei está completamente ausente a referencia a obxectivos temporais en relación con un aspecto fundamental: financiamento da innovación, financiamento do sistema de I+D+I. Porque nós temos
unha necesidade de conversar co Estado e de conversar con Europa. Mas un se pregunta, que fixo o goberno Feijóo nestes 4 anos? Eu traio aquí as gráficas, xa que estamos con unha lei de corte científico e que seguramente vostede non vai a poder rebatir, ni tampouco o deputado ou deputada do Partido Popular que defende esta lei. No ano 2008, onde se atopaba o posto Galiza de innovación a respecto do PIB? Bueno, pois estábamos de 8ª comunidade, é dicir, 11ª pola cola. Onde se atopa no 2010, despois das políticas de Feijóo? Bueno, pois perdemos 5 postos de golpe, pasamos a estar no 13º ou 6º pola cola. Esa é a realidade do goberno de Feijóo. Unha perda en I+D+I de 5 postos en 2 anos, por recortes aplicados e pola perda de investigadores que sufrimos na anterior legislatura. E para o 2013, orzamentariamente, un recorte do 12%. Nos este debate só tivemos no seu momento no debate de orzamentos. Esa referencia concreta aos obxectivos temporais de financiamento márcase nas leis de orzamentos, onde vostedes reducen o investimento do I+D+I. Se o comparamos co 2009, claro, a reducción estamos falando dun 30%, e as gráficas nos mostran, os datos nos mostran que iso ten unha repercusión inmediata. Xa o notamos nun período de 4 anos. E dado que estamos neste momento, gracias á política do goberno de Feijóo, na cola na inversión en I+D+I, e que nos plantea esta lei, na súa disposición adicional 4ª, que leva este título: non incremento do gasto. A lei o di claramente, esa súa disposición adicional 4ª, que afirma literalmente que en ningún caso a aprobación e a entrada da lei serán aumento dos créditos orzamentarios. Está moi ben isto de escribir e facer leis, pero claro, financiar o I+D+I, eso vai ser que non. Mas tampouco na lei aparece ningún mecanismo para incentivar o investimento privado, que podría ser outra das líneas que nos valoramos positivamente. Non hai ningún tipo de criterio de regulación para garantir a existencia e aproveitamento de instrumentos financeiros como se existe, por exemplo, en Euskadi. Ni medidas concretas para garantir un compromiso claro das empresas co sistema productivo de I+D+I. Eso non aparece recollido nesta lei e para nós un erro. Quinto, a pesar de que vostede nos informes que acompañan a esta lei sí que falan de que é necesario este proxecto para facer fronte á situación económica actual, para dar un novo impulso á economía galega, que, bueno, xa nos decía onte Feijóo que era a envidia, non? A economía galega, galáctico, este proxecto de lei non ve acompañado do dictamen do CES. Non hai un acompañamento do Consello Económico e Social. Pero porque realmente non incide, esta lei non vai incidir na economía e a vostedes non lles interesaba ese dictamen. Se desbota completamente a posibilidade de crear un marco galego sobre a contratación precomercial, que vostede sabe perfectamente que sería fundamental para que ese marco de contratación precomercial por parte do sector público de pequenas empresas innovadoras. Tampouco, e para nós tamén é un erro, que neste texto non se priorice de ningún xeito as liñas de I+D+I que impulsen o desenvolvemento económico de Galiza, porque non hai ningunha visión estratégica cara a que sectores productivos e que capacidades propias nos diriximos. E non me digan que eso tería que estar despois desenvolvido no propio plan. Onde está realmente ese I+D+I galego do que vostede fala? Onde está ese sistema de investigación, desenvolvemento e innovación? Na lei, non. Hai tamén un aspecto fundamental, dende logo, para nós se cadra o máis fundamental, máis que o tema da inversión, porque entre os pretendidos fins deste proxecto, iso cita o din os fins, fala de desenvolver as carreiras profesionais do persoal científico, investigador e de xestión da innovación. Cito, isto di a lei. Sin embargo, despois, en todo o articulado, non aparece ningunha soa medida concreta, ningunha medida para que iso se cumpla, desaproveitando dúas oportunidades. A primeira, desenvolver normativamente o marco galego de recursos humanos que posibilita a lei do Estado a que vostede fixo referencia á Lei da Ciencia 2011. E o peor,
Vostedes non fan o que está demandado toda a comunidade investigadora. Desaproveitan a oportunidade para crear un corpo de investigadores e investigadoras que dependan da Xunta de Galiza. Un corpo que, efectivamente, como ocurre en Euskadi, sea quen de investigar, sea quen de potenciar esa innovación. E para non se cadra, ese é o maior dos erros desta lei. Porque a investigación e a innovación require recursos, mas require fundamentalmente iso que se denomina recursos humanos, capital humano, pero que son persoas que investiguen, porque o coñecemento sempre, desde antigo hasta hoxe, se fixo a través de persoas ilusionadas e emocionadas co seu traballo, non? Porque o coñecemento, desde logo, que comeza con ese amor ao saber. E que nos atopamos? Pois temos investigadores, e vou a ler un exemplo real, non vou a poñer o nome. Un exemplo real en Galiza hoxe. Un investigador con 8 anos de investigación en empresa privada, 2 patentes, unha española e unha europea, que deron lugar á creación dunha nova empresa con 10 postos de traballo asociados. Este investigador foi investigador principal en 5 proxectos de investigación, 3 con fondos públicos e 2 con financiamento privado, un deles na etapa de investigación universitaria que realizou. Ten acreditado positivamente o Colmeiro, todas as acreditacións ministeriais acadadas, e neste momento, quen pensan vostedes, señores deputados e deputadas, que está facendo este investigador? Estaría chamado, non, pola Xunta, tan preocupado na innovación, tan preocupada por presentarnos este proxecto de lei para que se quede en Galiza e que para todo ese saber adquirido, ou como queran denominalo, non, se quede aquí a seguir coa súa investigación. Pois non, 14 meses de desemprego e en este momento, en este mismo instante que eu estou falando, nunha entrevista de traballo no exterior. Esa é a realidade dos investigadores e das investigadoras de Galiza, señor conselleiro. Por iso non podemos ver creíble esta lei, porque moitos de investigadores neste momento están sendo contratados en Euskadi e vostede o sabe, por un goberno que está facendo un esforzo importante na investigación. Por lo tanto, señor conselleiro, erran cando deixan que os nosos mozos marchen, que todo ese investimento que fixemos colectivamente pois non revirta no país. Erran cando nos presentan unha lei onde o único papel que ten o goberno é unha especie de coordinador comentarista, observador da realidade do país. Un goberno debe gobernar e debe ser intervencionista, debe estar apostando polo I máis D máis I. Para nós tamén, xa de forma resumida, no 8º punto, decimos claramente que o Plan Galego de Investigación e Innovación, dende logo que non soamente debe atinxir a ser desenvolvido polo Consello Asesor, debe ser aprobado neste Parlamento. O Parlamento non está para escoitar o plan, debe estar para aprobar o plan. Nos entendemos que tamén hai un erro nos artigos 23 referidos aos comités de ética de investigación, onde non hai seguridade xurídica a respecto de como queda definido. Entendemos que o proxecto de lei nos inventa un observatorio da innovación de Galiza que vostede fala con un investigador e xa observa perfectamente como está neste momento a innovación de Galiza e dá lugar a duplicidades. Temos aí a Axencia Galega de Innovación, ao mesmo tempo que temos a Fundación para o Fomento da Calidade Industrial, o Desenvolvemento Tecnolóxico de Galiza, a Axencia para a Modernización Tecnolóxica. Xa a miña compañera explicou antes como é posible que as TIC non estén referenciadas tampouco neste proxecto de lei. O texto, dende logo, tamén para nós exerce unha inseguridade xurídica a respecto dos centros tecnolóxicos porque non están definidos na súa concreción ni de investimentos ni como proxecto e, se me permite, resumindo os dous últimos, quero dedicarlle un minuto de reflexión. Neste país, en Galiza, existe creado dende 2007 unha unidade Muller e Ciencia de Galiza. Unha unidade que coherentemente as políticas europeas dende o ano 2000 e aquel famoso informe ETAN a respecto das desigualdades xeradas no ámbito científico e tecnolóxico e as mulleres como sufren maiores dificultades na súa carreira tanto científica como tecnolóxica, como teñen unha desigualdade salarial maior incluso que respecto a outros traballos, chegando
por un informe que existe na propia Xunta de Galiza, ser do 60% en algúns dos centros tecnolóxicos, sufrindo un teito de cristal que neste ámbito concreto se chama fenómeno tesoiras, xa que a maioría dos estudiantes universitarios son mulleres e soamente unha minoría son catedráticas, neste momento 12% en Galiza, soamente unha minoría son homólogas, digamos, a ese rango de investigación nos centros tecnolóxicos, non entendemos como, despois de leído, supoño que farían o informe de impacto de xénero, non hai ni unha soa medida, ningunha referencia, nin nada ao ámbito das desigualdades na investigación e na innovación. Vostedes teñen unha unidade, péchena se non creen nela, no ámbito do goberno galego para... Sí, efectivamente, vou rematando, para tentar modular e modificar, na medida do posible, esas desigualdades. E xa por último, ni tan siquiera hai unha referencia, e para nós é importante, que sabendo que a lingua de investigación é o inglés, nos entendemos que tamén a lingua de investigación debe ser a lingua galega, porque nos consideramos, dende o Bloque Nacionalista Galego, consideramos que facer ciencia, investigación e innovación en galego é innovar, e é, dende logo, que estar á vanguarda. Nos entendemos que o dilema era, efectivamente, innovar ou errar, e vostedes erraron. Creemos que con esta lei deciden ver pasar o tren outra vez, un máis, en este caso da ciencia, da tecnoloxía e da innovación, e non poñer ningún mecanismo concreto ao servicio do país. Por iso nos mantemos esta emenda á totalidade e consideramos que o texto debe ser devolto ao Goberno galego para que nos presente diante desta Cámara un verdadeiro texto para dar solución a todos os investigadores e investigadoras, para dar solución ás empresas que necesitan efectivamente neste momento transformar o seu tecido productivo en base ao coñecemento. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Adán.